O complexo atávico que se arrastra de inferioridade do galego é moi difícil de superar, moi difícil. Son moitos séculos de que non se potenciou, non se ensinou, e incluso nos castigaron por falalo, incluso transmitindo que non valía para nada. É dicir, parece que os galegos estamos vitalmente condenados a coller unha maleta e a emigrar, marchar. Claro, cambiar todo iso é enormemente difícil e é imposible. Estamos cada día perdendo máis xente que fala o galego, sobre todo na mocedade. A mocedade non fala, inda que hoxe sabe o escribir perfectamente e se quere falalo. Como se cambia iso baixo o meu criterio? Unha cosa moi sencilla. Cambiase con política. É dicir, se ese neno, esa nena, entra no preescolar e se vehicula todo o ensino en galego, ese neno nena fala perfectamente, recupera logo cando sea maior e tamén o castelán. Dito de outra maneira, a miña netiña Catarina ten agora unha, como traballa o pai e a nai en Madrid, unha señora que a coida e falalle solo en inglés. O meu fillo vai falar solo en galego, e eu tamén. E a nai, que é sevillana, en castelán. Esa nena vai aprender simultaneamente os 3 idiomas. Pero aquí houve sempre un complexo, predicaba moito un colega aquí do alcalde da Coruña, dicía, non se pode enseñar galego, hai que enseñar o inglés, que ten que ver unha cousa con outra. Os idiomas non ocupan lugar, e está demostrado ademais que as sociedades bilingües ou trilingües, e se neno logo ten máis facilidade co que é nunha sociedade monolingüe para aprender un terceiro, un cuarto idioma. Iso son complexos que hai agora, pero costanos moito superalos, non? Moitísimo, e é moi difícil, e aí os curas tuveron moita culpa, porque o 90 e pico % dos curas procedíamos do rural, entre que foran fillos de Guardia Civil falaban galego, ou de mestre do rural, e os curas falaban en galego ali no adro cos feligreses, e logo foi a ceremonia nunha época en latín, e logo cando houve a posibilidade de faela noutros idiomas se negaron a facelo. E a Iglesia ten moita culpa, moita, pero moitísima, non só a Iglesia, claro, pero a Iglesia é moita, e nós lóxicamente estamos con outro aire, con outra filosofía. E agora vou dicir unha cousa, eu non estou practicando, estou así medio descreído, o obispo de Vigo, que estuvo aí en Ourense, di que eu sou un gran creente, pero bueno, quero dicir que creer é unha cousa enormemente delicada, e é moi importante para min creer, pero hai tamén que, inda que non se sea trascendente e non se crea non máis alá, se pode ser trascendente facendo cousas altruistas polos demais. E iso é enormemente importante. E nós, naquela época, penso que fixemos ese labor, e agora, cando eu vexo como actúa e como vive o Papa Francisco, síntome retratado aí, e dame gana de creer. Pois era o que fíamos nós, máis ou menos, nos anos 69, 70. Entón vai o Papa nun avión e pregúntenlle sobre os homosexuais, e el dille, pero quen son eu para condenalos? Foi o que contestou. Quen ten a verdade absoluta, quen pode condenar a outro, quen? Pois eu temos, pero sin embargo está habendo na propia estrutura da Iglesia, na Curia Romana, está habendo moitas contradicións, está habendo como se tapou todo o problema de abusos con menores e todo o lío, e aí, claro, iso hai que limpalo todo, hai que abrir as portas e que entra aire fresco, hai que perder o medo, hai que perder o medo. Vicente, a ver. Como foi esta etapa en Galaxia? Esta etapa despois de cando chegas a Vigo e entras nese mundo de Galaxia,
porque é acabada neste momento a extinción, e son ese momento xa na liberdade editorial. Sí, vamos a ver, eu, ainda que sou un licenciado pola Complutense de Madrid, eu digo que as tres miñas grandes universidades son Padroso, 12 primeiros anos da miña aldea, unha universidade para min, o seminario, eu estou orgulloso de haber estado ali, porque era a única saída que tiña, e terceiro, eu estou en director xerente de Galaxia, e ali tratei os vellos galeguistas, desde Ramón Piñeiro, García Sabel, Otero Pedraio menos, xa, porque xa morreu antes, don Francisco Fernández del Riego, logo Carlos Casares, Lacheiro, a toda esa xente. Entonces, lóxicamente, eses 6 anos que eu estuve ali, cando logo me marchei, entrei no Concello de Vigo, que fui un funcionario, xefe de Cultura e Educación, como funcionario, non como político. E logo fundei Irín de Edicións, no ano 85, fun pedindo excedencias, pero a terceira universidade que máis me marcou foi Galaxia, e foron esas persoas do que aprendín conviccións e aprendín buscar o cerne e o sentido da miña vida. Por tanto, teño un gran orgullo nese aspecto. Contarei unha anécdota para que vale que dicía eu que a cultura é falar e escribir, pero sobre todo escribir. Eu, cando era xefe de Cultura do Concello de Vigo, estou falando dos anos 86, 87, dependían de min como xefetura, pois tiñamos a banda municipal, que agora non hai, a Universidade Popular, servicio, bueno, a nivel de colexios e todo o demais, bueno, pois dependían por 120 personas de min. Bueno, cando viña ao meu despacho, tiña a porta sempre aberta, lóxicamente, e non tiña criba, cando chamaban por teléfono a ver quen era ou non, viña un que queixarse dun problema ou algo dun compañeiro, sabes que lle dicía? Ponme iso por escrito. Acababas o problema. Acabas o problema. Por tanto, alcalde, cando veñan os veciños e se queixen, que o poñan por escrito. Escribe, non tiranse que papel a cabeza. Tranquilo. Isto é outro mundo xa. A ver, hai outra pregunta, senón xa remedamos. A ver, espera, a ver. Gustaría saber a súa opinión sobre a catequesis en rapaces tan pequenos. Bueno, eu penso que a creencia non a debe transmitir o mundo escolar. A creencia debe transmitila a familia e a institución religiosa. O mundo escolar tampouco ten que ser no sentido que ten sucedido isto de lograr unha sociedade sin creencias, non? Eso non é bo. Eso aí non se debe meter o mundo da política. Porque ten que ser a confesional, pero a catequesis eso non a pode facer nin o mundo escolar, nin un mundo da política. Eso, a catequesis ten que ser unha persona se vai a misa e cree neso, e os pais tamén, é onde está o núcleo de transmitir a fe e a creencia, pero non a través do mundo do ensino. O do ensino hai que transmitir, bueno, cousa que a veces non se está facendo, normas que aprendíamos no seminario, normas de boa conduta e urbanidade. Eso aprendíase ali, pero eso, por exemplo, normas de boa conduta e urbanidade, pois non se enseña nin na casa, nin no mundo. Claro, antes aprendíamolo nos internados, sobre todo, nos seminarios, nos colexios de monxes religiosos, pero a familia non transmite eso. Isto ten que transmitir, é dicir, porque o mundo do ensino ten que ter coñecementos e tamén a urbanidade e comportamentos cívicos e todo o lío, pero aí a religión, baixo o meu criterio, aí non se debe meter, ainda que a Iglesia fai moita forza, moita eficacia. Está rodeado de maestros, ten cuidado co que dices. Hai que avisarlo. Os sistemas educativos que adoctrinan. A catequesis tamén adoctrina. Tamén,
Tamén, claro, a que a fe e a pertencer a unha religión, a doutrina tamén, claro. Tamén. Bueno, pois, agradecerle a Víctor que estea así con nós. Bueno, se queredes o libro, vale igual con a botella de viño, 15 euros, e o... Botella de viño cara. 15 euros. Igual con a botella de viño, 15 euros, e o importe vai para a Fundación Padroso, que é a miña aldea, que construín ali unha fundación, a Xunqueira de Ambía, e a Fundación Padroso ten 3 finalidades: potenciar o Camiño de Santiago, que queredelo roubar por aquí, pero realmente por aquí